os códigos de seducción, que falaba deles, pero tamén de comunicación e de así, son irrespectuosos. Logo falamos das feridas de infancia. Estamos todo o día tocándoas. Todo o mundo está sempre rexeitándote, abandonándote, desprezándote, humillándote incluso. Todo o tempo a comunicación é iso. Porque cando as persoas están aí cos seus egos, a veces, en vez de haber un autorrecoñecemento, hai unha autovalidación que pasa por devaluarte a ti. Eu non me quero vincular así. Eu son maravillosa e podo recoñecerme sen devaluar as outras persoas. Eu podo facer un autorrecoñecemento, é que en realidade é así como funciona, é a única forma de facelo, recoñecendo tamén as persoas que teño de par como moi valiosas. Iso é amor propio. E o ego está sempre comparándose. Daquela, no momento que ti non validas, fai a autovalidación devaluándote a ti. E eu deime conta que isto funcionaba moito así. E a min, cando unha persoa entra niso, eu non quero. Non quero. Se me devalúas, xa me das a información máis importante que me tes que dar. É que me tes por menos que a ti. Onde me fan de menos non quero estar. Porque eu non preciso. É algo así como onde me fan de menos non quero estar. Porque eu non quero explicarme para que me valores. Non, xa está, xa me devaluaches. Porque hai noutros sitios que me queren xa como son. Porque me vou esforzar en sitios onde xa se me está deixando claro que non importo o suficiente ou que non importo tanto como a outras persoas ou que, bueno,